Neste exato momento, en cuanto ouves estas palabras, os teus ollos están a receber fotóns que viaxaron durante centenas de anos antes de chegaren até ti. Non estou a falar de unha metáfora poética. Estou a falar de un facto literal da física. A luz que ilumina o teu ecrã demorou 8 minutos a chegar do Sol. Mas a luz de algunhas estrelas que ves no seu noturno partiu antes de os teus avós terem nacido. E há unha estrela en particular, unha das máis brillantes do céu, cuxo destino já pode ter sido selado há séculos, sen que neñún ser humano na Terra teña a menor idea do que realmente aconteceu. O nome dela é Betelgeuse, e o que ela nos revela sobre a natureza do tempo cósmico é profundamente perturbador. Vamos comezar por algo concreto. En outubro de 2019, unha equipa de astrónomos do Observatorio Europeo do Sul, no Chile, registrou algo que ninguén esperaba. Betelgeuse, a supergigante vermella que marca o ombro esquerdo da constelación de Orion, comezou a perder brillo. Non lixeiramente, dramaticamente. En poucas semanas, a estrela que durante milenios fora unha das 10 máis brillantes do seu noturno caiu para a 25ª posición. Os telescopios confirmaron unha queda de quase 65% na luminosidade visível. Nos fóruns de astrofísica, nos corredores das universidades, nas redes sociais, unha pregunta comezou a circular con urxencia crescente. Será que Betelgeuse está prestes a explodir? A resposta a esa pregunta exixe que comprendas algo que a maioría das persoas nunca parou para considerar. Cuando ollas para o ceo e ves Betelgeuse, non estás a ver a estrela como ela é agora. Estás a ver como ela era há aproximadamente 700 anos. A luz que chega aos teus ollos esta noite partiu de Betelgeuse por volta do século XIV. Cuando eses fotóns iniciaron a súa viaxen, a Europa estaba devastada pela peste negra. O Imperio Otomano aínda non existía. A imprensa de Gutenberg non tiña sido inventada. E durante todo ese tempo, eses minúsculos pacotes de enerxía viaxaron pelo vacío do espazo a 300.000 km por segundo, atravesando a escuridão interestelar, até finalmente atinxiren a retina de alguén no século XXI. Isto significa algo extraordinario. Se Betelgeuse explodiu ontem, non saberemos durante 700 anos. Se explodiu a 300 anos, aínda faltan 400 anos para a noticia chegar. E se explodiu no exato momento en que Colombo atravesou o Atlántico, a luz desa explosión colosal aínda está a camiño, viaxando silenciosamente pelo espazo, carregando consigo a información de un dos eventos máis violentos que o universo é capaz de producir. Nós, aquí na Terra, continuamos a ollar para o ceo e a ver unha estrela que tal vez xa non exista. Para un momento e deixa isto asentar. O ceo que ves non é o ceo que existe. É un museo. Cada estrela que observas é unha fotografía do pasado, e cada fotografía foi tirada nunha época diferente. Algunhas mostrante o que aconteceu há 4 anos, outras há 40, outras há 4.000. E Betelgeuse móstrate o que aconteceu há 700. O seu noturno non é un retrato do presente. É unha colaxe de pasados sobrepostos, cada ponto de luz a contar unha historia que xa terminou, ou que aínda se desenrola, sen que posamos saber cual é o caso. Mas voltemos ao grande escurecimento de 2019. O que realmente aconteceu? A equipa liderada por Miguel Montargé, astrofísico da Universidade Católica de Lovaina na Bélxica, utilizou o instrumento Sphere do Very Large Telescope para captar imaxes directas da superficie de Betelgeuse. E o que viron foi surpreendente. A estrela non estaba a colapsar, non estaba a explodir. Estaba a expelir unha enorme nube de gas e poeira, que ao arrefecer, formou un veo opaco entre a estrela e a Terra. Era como se Betelgeuse tivese tosido. Unha convulsión masiva na súa superficie lanzou material para o espazo. E ese material condensouse nunha especie de cortina cósmica que bloqueou parte da luz. En 2021, observacións do telescopio espacial Hubble confirmaron esta hipótese. Andrea Dupri, astrofísica do Centro de Astrofísica Harvard-Smithsonian, publicou un estudo detallado mostrando que Betelgeuse tiña exetado unha masa de superficie equivalente a varias veces a masa da Lúa. Non un xato común. Unha exección de masa superficial sen precedentes observados en cualquer outra estrela. A cuantidade de material expelido era tan grande que alterou temporariamente o perfil de pulsación da estrela, un ciclo de expansión e contrasión que Betelgeuse manteña séculos con unha regularidade quase hipnótica.
Aquí está o que torna isto verdadeiramente extraño. Betelgeuse é unha estrela que pulsa. Expándese e contraise como un corazón xigantesco, con un período principal de aproximadamente 400 días. Os astrónomos coñecen este ritmo a máis de un século. Edward Charles Pickering, director do Observatorio de Harvard no final do século XIX, foi un dos primeiros a documentar sistematicamente as variaciones de brillo desta estrela. Desde entón, xerasones de cientistas acompañaron o pulso de Betelgeuse con a mesma atención que un cardiologista dedica ao electrocardiograma de un paciente. E o que o grande escurecimento revelou foi que ese pulso, pela primeira vez en rexistros modernos, tiña sido perturbado. Imagina un corazón que bate con regularidade durante décadas e que de repente falla unha batida. Non para, non acelera, simplesmente falla un compaso. É exactamente iso que aconteceu con Betelgeuse. O ciclo de 400 días desapareceu temporariamente após a exesión de masa. A estrela continuou a brillar, continuou a existir, mas o seu ritmo interno foi alterado por aquele evento violento. Para os astrofísicos, isto foi como ouvir o corazón de un xigante tropezar. Agora, para compreenderes por que razón isto importa, precisas de saber o que Betelgeuse realmente é. E a escala é difícil de procesar. Betelgeuse é unha superxigante vermella con un rayo aproximadamente 900 veces maior que o do Sol. Se a colocases no centro do noso sistema solar, a súa superficie engoliría Mercurio, Venus, a Terra, Marte e chegaría perto da órbita de Júpiter. Tudo o que coñeces, tudo o que a humanidade algunha vez construiu, cada cidade, cada océano, cada montaña, cabería confortablemente dentro desta estrela con espazo de sobra. O volume de Betelgeuse é tan vasto que a luz demora máis de unha hora a atravesala de un lado ao outro. E, no entanto, a pesar desta dimensão monstruosa, Betelgeuse é unha estrela moribunda. Ten apenas cerca de 8 a 8 millóns e medio de anos. Para unha estrela, isto é xuventude extrema. O noso Sol ten 4.600 millóns de anos e aínda está na meia idade. Mas Betelgeuse naceu con unha masa tan descomunal, entre 15 e 20 veces a masa do Sol, que queimou o seu combustível nuclear a unha velocidade furiosa. Estrelas masivas viven depresa e morren xovens. É unha das ironías máis elegantes da astrofísica. Cuanto maior a estrela, máis curta a súa vida. Cuanto máis brillante a xama, máis rápido se extingue. O que acontece dentro de Betelgeuse neste momento, ou mellor, o que acontecía a 700 anos, cando a luz que agora vemos partiu dela, é un proceso de fusión nuclear en camadas. No centro da estrela, onde as temperaturas atinxen centenas de millóns de graus, os átomos son esmagados uns contra os outros con unha violencia inimaginável. Durante a maior parte da súa vida, Betelgeuse fundiu hidroxenio en helio, como o Sol faz agora. Mas ese hidroxenio central esgotouse. Depois fundiu helio en carbono, depois carbono en neón, depois neón en oxixenio, e depois oxixenio en silicio. Cada unha destas fases é máis curta que a anterior. A fusión de hidroxenio durou millóns de anos. A fusión de helio durou centenas de millares. A fusión de carbono durou tal vez algúns millares. A fusión de neón pode ter durado apenas algúns anos. A fusión de oxixenio, meses. E a última fase, a fusión de silicio en ferro, dura apenas días, tal vez horas. É como un reloxio que acelera. Cada tique é máis rápido que o anterior, até que os tiques se tornan indistinguíveis e o mecanismo colapsa. E é aquí que a historia se torna verdadeiramente dramática. Porque o ferro é o fin da liña. Todos os elementos máis leves que o ferro libertan enerxía cando son fundidos. É esa enerxía que sustenta a estrela contra o seu propio peso gravitacional. Mas o ferro non liberta enerxía cando é fundido. Pelo contrario, absórbea. Cuando o núcleo de Betelgeuse se converter inteiramente en ferro, a estrela perderá a súa última fonte de sustentación. E nese instante, nun intervalo de tempo máis curto que un piscar de ollos, un núcleo colapsará sobre sí mesmo. O que acontece seguir é unha supernova de tipo 2. O núcleo, con unha masa superior á do Sol, comprímese até un diámetro de apenas cerca de 20 kilómetros, formando unha estrela de neutróns con unha densidade tan extrema que unha coller de xa do seu material pesaría cerca de 6.000 millóns de toneladas. As camadas exteriores da estrela, privadas de sustentación, caen en dirección ao centro a velocidades que atinxen un cuarto da velocidade da luz.
Mas cuando esas camadas atinxen o núcleo ultradenso, ricoxetean. E esa ricoxete xera unha onda de xoque que se propaga para fora, rasgando a estrela de dentro para fora. A enerxía libertada nese único evento é difícil de conceber. Durante algunhas semanas, unha única supernova pode brillar máis do que toda a galaxia que a contén, máis do que 100.000 millóns de estrelas combinadas. A explosión liberta máis enerxía en segundos do que o Sol libertará en toda a súa vida de 10.000 millóns de anos. E esa enerxía non é apenas luz. Son neutrinos, rayos gamma, ondas de choque que viajan pelo medio interestelar a millares de kilómetros por segundo, barrendo tudo no seu camiño. Cuando Betelgeuse explodir, e os astrofísicos concordan que é unha questão de cuando e non de se, o espectáculo visto da Terra será extraordinario. A estrela tornarse a tan brillante que será visível durante o día. Durante semanas, tal vez meses, un novo ponto de luz no céu rivalizará coa lúa crescente. A noite proxetará sombras. Imagina sair de casa nunha noite de inverno e ver, no ombro de Orion, non unha estrela vermella discreta, mas un farol incandescente que ilumina a paisaxen. Os nosos antepasados terían interpretado isto como un presagio divino. Nos saberemos que é a morte de un xigante, mas aquí reside o paradoxo temporal que torna esta historia tan fascinante. Nos non sabemos se isto xa aconteceu. A explosión pode xa ter ocorrido. Pode ter acontecido durante o Renacimento. Pode ter acontecido durante a Revolución Francesa. Pode ter acontecido na semana pasada. A información viaxa a velocidade da luz, e a velocidade da luz, a pesar de ser a coisa máis rápida do universo, é dolorosamente lenta cando medida contra as distancias cósmicas. 700 anos luz non é unha distancia particularmente grande en termos galácticos. A nosa galaxia ten 100.000 anos luz de diámetro, mas 700 anos de atraso na información son suficientes para nos colocar nunha posición epistemolóxica extraordinaria. Sabemos que algo vai acontecer. Sabemos que pode xa ter acontecido. E non temos absolutamente nenhuma forma de saber cual das dúas situacións é verdadeira. Isto non é apenas un problema de astronomía, é un problema fundamental sobre a natureza da realidade e do coñecimento. Na nosa vida cotidiana, asumimos que o presente é universal, que cando dices agora, ese agora é o mesmo para toda a xente, en todo o lado. Mas a relatividade de Einstein destruiu esa ilusión a máis de un século. Non existe un agora universal. O presente é local. O que é simultáneo para ti non é necesariamente simultáneo para alguén noutro ponto do universo. E Betelgeuse é a demonstración máis visceral deste principio. Cuando ollas para Betelgeuse e dices que ela existe agora, estás a cometer un erro conceptual que a física non permite. Non podes dizer que Betelgeuse existe agora, porque agora non ten significado a 700 anos luz de distancia. O único agora que podes coñecer é o teu. E no teu agora, a única información que ten sobre Betelgeuse é a luz que partiu dela a 700 anos. Todo o resto é especulación. Especulación informada, baseada en modelos físicos sofisticados, mas especulación mesmo asín. En 1987, os astrónomos tiveron unha amostra do que acontece cando unha supergigante explode relativamente perto. A supernova 1987A, na Grande Nube de Magallanes, a cerca de 168.000 anos luz da Terra, foi a supernova máis próxima observada desde a invención do telescopio. Ian Shelton, un astrónomo canadiano que traballaba no Observatorio de las Campanas, no Chile, foi o primeiro a identificala visualmente. Nesa noite, ao revelar unha placa fotográfica de longa exposición, notou un ponto de luz que non debería estar ali. Saiu do edificio, ollou para o ceo a ollo nu e viu-a. Unha estrela nova, brillante, onde antes non había nada visível. Mas o máis extraordinario non foi a luz, foron os neutrinos. Cerca de 3 horas antes de a luz da supernova chegar á Terra, 3 detectores de neutrinos en pontos diferentes do planeta, o Kamiokande no Xapón, o IMB nos Estados Unidos e o Baksan na Rusia, rexistraron quase simultaneamente un breve pulso de neutrinos. 24 partículas no total, detectadas nun intervalo de 13 segundos. 24 partículas fantasmagóricas que atravesaron a Terra inteira como se ela non existise, e que chegaron antes da luz porque os neutrinos escaparon do núcleo da estrela en colapso, antes de a onda de xoque atinxir a superficie e libertar os fotóns. Aquelas 24 partículas confirmaron décadas de teoría sobre o mecanismo das supernovas,
Confirmaron que o colapso do núcleo produce unha cuantidade absurda de neutrinos. Cerca de 99% de toda a enerxía da explosión é libertada sob a forma destas partículas quase indetectáveis. E confirmaron que, cando Betelgeuse finalmente explodir, os nosos detectores de neutrinos, agora moito máis sensíveis do que en 1987, serán os primeiros a saber. Antes da luz, antes de cualquier telescopio, os neutrinos chegarán algunhas horas antes, como mensaseiros silenciosos de unha catástrofe estelar. O Super Kamiokande, no Japão, contén 50.000 toneladas de agua ultrapura nun tanque subterráneo revestido por máis de 11.000 fotomultiplicadores. O Ice Cube, na Antártida, utiliza 1 kilómetro cúbico de hielo antártico como detector. Cuando Betelgeuse explodir, estes instrumentos non detectarán 24 neutrinos. Detectarán millóns. A cascata de dados será tan intensa que existe un sistema de alerta automático, chamado SNV-DBS, a rede de alerta precoce de supernovas, que notificará instantaneamente observatorios en todo o mundo para apontaren os seus telescopios para a dirección certa antes de a luz chegar. Pensa nisto. Temos un sistema de alarme planetario á espera de que unha estrela morra. Cientistas de decenas de países coordenáronse para garantir que cando o momento chegar, neñún segundo de observación será desperdizado. É un dos proxectos de vigilancia cósmica máis ambiciosos da historia da ciencia. E tudo porque unha estrela vermella no ombro de un cazador mitolóxico está a viver os seus últimos momentos, sexan eses momentos medidos en anos, en séculos ou en milenios. A questão de cando exactamente Betelgeuse explodirá é unha das máis debatidas na astrofísica contemporánea. Os modelos estelares suxeren que a estrela se encontra nas fases finais da fusão nuclear, mas fases finais en termos estelares pode significar cualquier coisa entre a mañá e 100.000 anos. Sarita Vig, astrofísica do Instituto Indiano de Ciencia e Tecnoloxía Espacial, publicou en 2020 unha análise que suxere que Betelgeuse pode estar a fundir carbono no seu núcleo, o que a colocaría a apenas algúns millares de anos do colapso final. Mas Meredith Joyce, da Universidade Nacional Australiana, argumentou no mesmo ano que a estrela pode aínda estar nunha fase anterior, con máis tempo pela frente. O problema é que non conseguimos ver o interior de Betelgeuse. Vemos a superficie, vemos as pulsações, vemos as exxexões de masa. Mas o núcleo, onde o destino da estrela está a ser decidido neste preciso instante, ou foi decidido há 700 anos, está escondido sob camadas de plasma tan densas que nenhuma radiación electromagnética consegue escapar directamente. É como tentar diagnosticar unha doenza cardíaca ouvindo apenas os son dos pasos do paciente. Podemos inferir moito, mas a certeza escápanos. E há outro detalle que torna a Betelgeuse particularmente intrigante. A estrela está a rodar. Non devagar, como sería de esperar para unha supergigante do seu tamaño. Está a rodar sorprendentemente depresa. En 2016, unha equipa liderada por J. Craig Wheeler, da Universidade do Texas en Austin, propós que esta rotación anómala podería ser explicada se Betelgeuse tivese engolido unha estrela compañeira no pasado. Unha estrela máis pequena que orbitaba Betelgeuse e que a medida que a supergigante se expandiu, foi capturada e absorbida, transferindo o seu momento angular para a estrela maior. Se isto for verdade, Betelgeuse non é apenas unha estrela moribunda. É unha estrela que xa matou outra antes de morrer ela propia. Esta hipótese da compañeira engolida ten implicações fascinantes. Se Betelgeuse absorbeu outra estrela, iso pode ter alterado a composición química do seu interior, acelerado certas fases da fusão nuclear e modificado o cronograma da sua morte. Pode significar que Betelgeuse está mais perto do fim do que os modelos padrão sugerem. Ou pode significar o oposto, que a injeção de material fresco prolongou a sua vida. A incerteza é genuína e profunda. Mas independentemente de quando a explosão ocorrer ou de quando já ocorreu, há uma questão que raramente é discutida e que é talvez a mais perturbadora de todas. O que acontece à constelação de Orion? Para milhares de xerações humanas, Orion foi uma presença constante no céu de inverno do hemisferio norte. Os antigos egipcios aliñaron as pirámides de Gizé con as 3 estrelas do cinturón de Orion. Os gregos viran nele un cazador xigante. Os aboríxenes australianos viran un canoeiro. Os maias viran o lugar da criação. Betelgeuse é o ombro dese cazador, o ponto vermello que dá vida e cor á constelação. Cuando ela desaparecer, Orion ficará mutilado.
Unha das figuras máis recoñecíveis do seu noturno perderá un dos seus membros. E isto acontecerá de forma irreversible. Non haberá reparación. Non haberá substituición. A estrela que ocupou aquele ponto do céu durante millóns de anos transformarse-á nunha nuben de gas en expansión, unha nebulosa que brillará durante algúns séculos antes de se disipar na escuridão interestelar. E no centro desa nuben, invisível a ollo nu, restará unha estrela de neutróns, un obxeto do tamaño de unha cidade con a masa de un sol, girando centenas de veces por segundo, emitindo feixes de radiación como un farol cósmico. O que Betelgeuse nos obriga a confrontar é algo que normalmente evitamos. O céu non é eterno. As constelações que aprendemos na escola, que usamos para navegar, que inspiraron mitos e religións, son configurações temporarias. Son accidentes geométricos criados pela posición relativa de estrelas que non teñen cualquier relación física entre sí. Betelgeuse está a 700 anos luz. Rigel, a outra estrela brillante de Orión, está a cerca de 860. Bellatrix está a 250. Estas estrelas non forman un grupo. Non están ligadas gravitacionalmente. Están espalladas pelo espazo a distancias enormes unhas das outras. Iso parecen formar un padrón porque as vemos proxetadas contra o fundo escuro do céu a partir do noso ponto de vista particular neste canto da galaxia. Se te deslocases apenas 100 anos luz para a esquerda, Orión desaparecería. As estrelas reorganizarseían en padróns irrecoñecíveis. O cazador disolverseía. E isto é verdade para todas as constelações. Son ilusóns de perspectiva. Belas, úteis, culturalmente ricas, mas ilusóns. E Betelgeuse, ao morrer, vai rasgar unha desas ilusóns de forma espectacular e permanente. Há algo profundamente humano nesta historia. Nos ollamos para o céu e vemos permanencia, vemos orden, vemos padróns que parecen ter sido deseñados para nós. Mas o universo non foi deseñado para nós. O universo é un lugar de mudanza constante, onde estrelas nacen e morren, onde galaxias coliden, onde o propio espazo se expande. E nós, con as nosas vidas de algunhas décadas, apañamos apenas un fotograma de un filme que dura milhares de millóns de anos. Betelgeuse lembra-nos que mesmo as coisas que parecem mais fixas, mais permanentes, mais eternas, estão em processo de transformação. E há um último detalhe que merece atenção antes de avançarmos. Quando Betelgeuse explodir, não será apenas um espetáculo visual. Será uma fábrica de elementos. No calor extremo da explosão, reações nucleares que não são possíveis no interior normal de uma estrela criarão elementos pesados. Ouro, platina, urânio. Todos os elementos mais pesados que o ferro que existem na Terra foram forjados em explosões de supernovas anteriores. O ferro no teu sangue foi criado no núcleo de uma estrela que morreu antes do Sol nascer. O cálcio nos teus ossos veio de outra. O oxigênio que respiras foi fabricado na fornalha nuclear de uma estrela massiva que já não existe. Isto significa que tu és, literalmente, feito de estrelas mortas. Não metaforicamente, quimicamente. Cada átomo do teu corpo, conestesando hidrogênio, foi processado pelo menos uma vez no interior de uma estrela. E quando Betelgeuse explodir, os elementos que ela espallar pelo espaço serão eventualmente incorporados en novas nubens de gas que colapsarán para formar novas estrelas, con novos planetas, onde talvez, daqui a millares de millóns de anos, novos seres ollen para o seu céu e se pregunten de onde vieron. O ciclo é vertiginoso. Estrelas morren para que outras nasan. Materia é reciclada a escala cósmica. E nós, criaturas efémeras nun planeta minúsculo, somos simultaneamente o produto e a testemunha deste proceso. Betelgeuse non é apenas unha estrela a morrer. É un elo nunha cadella que liga o Big Bang ao teu corpo, pasando por xerações de estrelas que viveron e morreron ao longo de millares de millóns de anos. E o máis extraordinario de tudo é que sabemos disto. Sabemos que estamos feitos de poeira estelar. Sabemos que Betelgeuse vai explodir. Sabemos que o ceo é unha ilusión temporal. Sabemos que o presente cósmico é inaccesível. E sabemos tudo isto porque desenvolvemos instrumentos e teorías capaces de descifrar mensaxes escritas en fotóis que viallaran durante séculos. Somos a materia do universo a tentar compreenderse a sí mesma. E Betelgeuse, esa gigante vermella e moribunda,
é un dos espellos máis poderosos que o cosmos nos oferece. Mas a historia de Betelgeuse non termina aquí, porque o atraso temporal que nos separa dela non é un caso isolado. É a regra. E cando comezamos a ollar para distancias maiores, o atraso tórnase non apenas desconcertante, mas verdadeiramente avasalador. A galaxia de Andrómeda, a galaxia grande máis próxima da nosa, está a 2,5 millóns de anos-luz. Cuando a ves, estás a ver como ela era cuando os primeiros hominidios camiñaban en África. As galaxias máis distantes que o telescopio espacial Hubble conseguiu fotografar están a máis de 13,000 millóns de anos-luz. A luz desas galaxias partiu cuando o universo tiña apenas algunhas centenas de millóns de anos. Estamos a ver bebés cósmicos que hoxe son adultos irrecoñecíveis ou que tal vez xa nen existan. O universo observável é por definición un universo do pasado. Non temos acceso ao presente cósmico, nunca tivemos, nunca teremos. A velocidade da luz non é apenas un limite de velocidade, é un limite de coñecimento. É a fronteira entre o que podemos saber e o que nos é permanentemente vedado. E Betelgeuse, esa estrela familiar e próxima, é o lembrete máis accesível desta verdade fundamental. Cada vez que ollas para o seu noturno, estás a facer arqueoloxía. Estás a escavar camadas de tempo empilladas umas sobre as outras, cada estrela a unha profundidade diferente. E algures nesa escavazán, a 700 anos de profundidade, a unha superxigante vermella que pode xa ter deixado de existir. Unha estrela cuxo corazón de ferro pode xa ter colapsado, cuxas camadas poden xa ter sido lanzadas para o espazo, cuxos neutrinos poden estar neste momento a atravesar o vacío entre ela e nós, viaxando á velocidade da luz, carregando a noticia de unha morte que aínda non chegou. O cosmos esconde o tempo. Non por malicia, non por design, mas por xeometría. A vastidão do espazo transforma a velocidade da luz a coisa máis rápida que existe nun mensaxeiro lento. E nós, presos no noso pequeno ponto do espazo-tempo, recebemos as mensaxens con atrasos que van de minutos a millares de millóns de anos. Vivemos nun presente que é apenas noso, rodeados por pasados que se estenden en todas as direccións, até ao horizonte do universo observável. E Betelgeuse está ali, no ombro de Orion, vermella e pulsante, a contarnos unha historia que pode xa ter terminado. Mas esa historia que pode xa ter terminado levanta unha questón que vai moito alén de unha única estrela moribunda. Porque se o cosmos nos esconde o tempo a través da xeometría do espazo, entón o que podemos realmente dizer sobre o universo que nos rodeia? Non apenas sobre Betelgeuse, sobre tudo. Sobre cada obxeto, cada evento, cada proceso que ocorre para lá da nosa atmosfera. E para compreender a profundidade deste problema, precisamos de facer algo aparentemente simples. Precisamos de comezar pelo que está máis perto de nós e ir alargando o ollar, camada por camada, até que a escala do atraso temporal se torne non apenas un facto científico, mas unha vertigen existencial. Comeza pela túa propia man. Levanta adiante dos teus ollos. A luz que reflete na túa pele demora cerca de 1/1000 de milionésimo de segundo a chegar á túa retina. É un atraso tan insignificante que o teu cerebro nen sequer o rexista. Para todos os efeitos prácticos, ves a túa man en tempo real. Agora olla pela llanela. Se houber unha árbore a 30 metros, a luz desa árbore demora cerca de 100 milionésimos de segundo a chegar até ti. Continúa a ser instantáneo para cualquier propósito humano. Agora imagina que ollas para a lúa. A luz lunar demora 1 segundo e 3 décimos a percorrer a distancia entre a superficie lunar e os teus ollos. Ya non é instantáneo. Cuando ves a lúa, estás a vela como era a pouco máis de 1 segundo. Se alguén acendese unha luz gigantesca na lúa neste preciso instante, só a verías daqui a 1 segundo e 3 décimos. É un atraso pequeno, quase trivial, mas é real, e é o inicio de algo moito maior. O Sol está a 8 minutos luz de distancia. Isto significa que se o Sol se apagase agora, literalmente agora, neste instante, continuarías a ver a súa luz durante 8 minutos. Continuarías a sentir o seu calor. Continuarías a viver nun mundo aparentemente normal durante 8 minutos inteiros antes de a escuridão chegar. E durante eses 8 minutos, o Sol xa non existiría, mas tú non saberías. Ninguén na Terra sabería. 8 minutos de ignorancia absoluta. 8 minutos en que toda a humanidade vivería nunha ilusão, aquecida por unha estrela que xa se tiña extinguido. Agora dá máis un paso.
Marte, quando está na sua posição mais próxima da Terra, está a cerca de 3 minutos-luz. Quando está mais longe, pode estar a mais de 22 minutos-luz. Isto tem consequências práticas reais. Quando a Agência Espacial Norte-Americana envia comandos a um rover em Marte, esses comandos demoram entre 3 e 22 minutos a chegar. E a resposta demora o mesmo tempo a voltar. Se o rover encontrar um obstáculo e enviar uma imagem de alerta, os engenheiros na Terra só verão essa imagem minutos depois. E a sua resposta só chegará ao rover mais minutos depois. Não há comunicação em tempo real com Marte. Não por limitação tecnológica, por limitação física. A velocidade da luz é o limite absoluto. E nenhuma enxeñaría, por máis avanzada que sexa, pode contornalo. Xúpiter está entre 33 e 54 minutos luz. Saturno está a máis de 1 hora luz. Neptuno, o planeta máis distante do noso sistema solar, está a máis de 4 horas luz. Se algo catastrófico acontecese en Neptuno neste momento, só saberíamos daqui a 4 horas. E Neptuno aínda está no noso quintal cósmico. Aínda está dentro do sistema solar. Aínda está absurdamente perto en termos galácticos. Próxima Centauri, a estrela máis próxima do Sol, está a 4 anos e 2 décimos de ano luz. 4 anos. Se Próxima Centauri explodise agora, a luz desa explosión só chegaría á Terra cando unha crianza nacida hoxe estivese a entrar na escola primaria. E Próxima Centauri é a viciña máis próxima, a estrela máis próxima que existe. Todo o resto está máis lonxe. Muito máis lonxe. Sirio, a estrela máis brillante do ceo noturno, está a 8 anos e 6 décimos de ano luz. Vega está a 25. Polaris, a estrela polar, que durante séculos guiou navegadores a través dos océanos, está a cerca de 430 anos luz. A luz que ves cuando ollas para a estrela polar partiu dela antes de Galileo apontar o seu telescopio para o ceo. E Betelgeuse, como xa sabes, está a 700. Mas isto é apenas o comezo da escala. O centro da nosa galaxia, onde reside un buraco negro supermasivo, co unha masa equivalente a 4 millóns de sois, está a cerca de 26.000 anos luz. A luz que nos chega do centro galáctico partiu cando os humanos modernos estaban a pintar as paredes das cavernas de Lascaux. Cando eses fotóns iniciaron a súa viaxen, non existían cidades. Non existía agricultura. Non existía escrita. Os nosos antepasados vivían en pequenos grupos nómadas, cazando mamutes e recollendo frutos silvestres. E durante 26.000 anos, esa luz viaxou atravesando brazos espirais da galaxia, nubens de poeira interestelar, campos magnéticos, até finalmente chegar aos nosos telescopios. O que demos cando hallamos para o centro da Vía Láctea é unha imaxen da idade do xelo. E a galaxia de Andrómeda, a nosa viciña galáctica máis próxima de grande porte, está a 2.500.000 anos luz. A luz que nos chega de Andrómeda partiu cando o xénero Homo estaba a dar os seus primeiros pasos en África. Cuando eses fotóns comezaron a viaxar, non existían seres humanos como nós. Existían hominidios primitivos, con cérebros moito menores, sen linguaxen complexa, sen ferramentas sofisticadas. E agora, 2,5 millóns de anos depois, eses fotóns chegan a telescopios construídos por descendentes daqueles hominidios, descendentes que aprenderon a descifrar a mensaxen contida nesa luz antiga. Mas Andrómeda aínda é relativamente próxima. O universo observável esténdese até cerca de 46.000 millóns de anos luz en todas as direccións. E as galaxias máis distantes que conseguimos observar están tan longe que a súa luz partiu cando o universo era unha crianza. 13.000 millóns de anos. A luz desas galaxias viaxou durante quase toda a idade do universo para chegar até nós. E durante esa viaxen, o propio espazo expandiuse, esticando o comprimento de onda desa luz, deslocándoa para o vermello, transformándoa de luz visível en radiación infravermella que só telescopios especializados conseguen detectar. Isto é o que significa viver nun universo onde a información ten unha velocidade máxima. Cada camada de distancia é unha camada de tempo. Cada paso para fora é un paso para atrás. E cando chegas ás fronteiras do universo observável, estás a ollar para o inicio de tudo. Estás a ver o cosmos como era cando as primeiras estrelas aínda non tiñan ascendido. Cando as primeiras galaxias estaban a formarse a partir de flutuacións cuánticas amplificadas pela inflación cósmica. Estás a ver o pasado máis remoto que é físicamente posíbel observar. E agora, con esta escala en mente, volta a Betelgeuse. 700 anos luz,
un atraso de 700 anos. Na escala cósmica é quase nada. É como ollar para o teu viciño do lado e perceber que mesmo ele, tan perto, tan familiar, tan aparentemente presente, está separado de ti por un abismo temporal que neñuma tecnoloxía pode eliminar. Se 700 anos ya nos colocan nesta posición de incerteza radical sobre o estado de unha única estrela, imagina o que significa tentar comprender o estado actual de unha galaxia a 1000 millóns de anos luz, ou a 10.000 millóns. A cada paso que damos para fora, a nosa ignorancia sobre o presente cósmico aumenta exponencialmente. E non há solución, non há atallo, non há forma de contornar a velocidade da luz. Este é el tese que precisamos de explorar con cuidado. A idea de que o universo, tal como o observamos, é fundamentalmente un arquivo do pasado. Que cada observación astronómica é, por definición, unha observación histórica. Que o presente cósmico é unha abstracción matemática a cual nunca teremos acceso empírico. Esta idea ten consecuencias profundas para a forma como pensamos sobre a realidade, sobre o coñecimento e sobre o noso lugar no cosmos. Vamos a aprofundar isto. Cuando un astrofísico aponta un telescopio para unha galaxia distante e mede a súa composición química, a súa taxa de formación estelar, a súa velocidade de rotación, está a medir propiedades que esa galaxia tiña a millóns ou millares de millóns de anos. Non há garantía de que esas propiedades se manteñan. A galaxia pode ter colidido con outra desde entón. Pode ter perdido os seus brazos espirais. Pode ter sido engolida por unha galaxia maior. Pode ter esgotado o seu gas e deixado de formar estrelas. Tudo isto pode ter acontecido e nós non saberíamos. Continuaríamos a ollar para ela e a ver unha galaxia espiral azulada e vibrante, cheia de rexións de formación estelar, sen saber que esa imaxe é un fantasma. Unha fotografía de algo que xa non existe nesa forma. Os astrónomos saben disto claro. É un facto básico da cosmoloxía observacional. Mas a maioría das persoas nunca parou para considerar as implicacións filosóficas desta limitación. Vivemos nun mundo onde a información parece instantánea. Envías unha mensaxen e ela chega en milisegundos. Ligas a televisión e ves eventos en tempo real do outro lado do planeta. A nosa experiencia cotidiana treinou-nos para asumir que a información é inmediata, que o presente é accesível, que podemos saber o que está a acontecer agora en cualquier lugar. Mas esta intuición é completamente falsa cando aplicada ao cosmos. No universo, non existe agora en cualquier lugar. Existe apenas agora aquí. E todo o resto é pasado. Mas há quen conteste esta visão. Há quen argumente que o atraso temporal da luz non significa que o presente cósmico sexa inaccesível. Significa apenas que é inaccesível por observación directa. Podemos, argumentan estes críticos, usar as leis da física para extrapolar. Se coñecemos o estado de unha estrela a 700 anos e coñecemos as leis que gobernan a evolución estelar, podemos calcular con algunha marxen de erro cual é o estado probável desa estrela agora. Non precisamos de ver o presente para o coñecer. Podemos deducilo. Este é o contratese e merece ser levado a serio. A física é, en grande medida, unha ciencia de previsión. As ecuaxóns de Newton permítennos calcular onde estará un planeta daqui a 1000 anos, sen precisarmos de esperar 1000 anos para verificar. As ecuaxóns de Einstein permítennos prever como o espazo-tempo se curva na presenza de masa, sen precisarmos de ir até un buraco negro para medir. A mecánica cuántica permítenos calcular a probabilidade de un átomo de cair radioactivamente, sen precisarmos de observar cada átomo individualmente. A ciencia funciona precisamente porque as leis da natureza son consistentes e previsíveis. E se son consistentes e previsíveis, entón podemos usar o pasado para inferir o presente, mesmo cuando o presente está escondido atrás de 700 anos luz de distancia. Aplicado a Betelgeuse, este argumento funciona así. Sabemos que Betelgeuse é unha superxigante vermella con unha masa entre 15 e 20 masas solares. Sabemos que está nas fases finais da súa evolución. Sabemos que a fusión nuclear no seu núcleo está a progredir a través de elementos cada vez máis pesados. Sabemos que, eventualmente, o núcleo se converterá en ferro e colapsará. Podemos modelar este proceso con ecuaxóns de física nuclear e gravitacional. Podemos calcular probabilidades. Podemos dicer, con base nos modelos, que há unha probabilidade de tal vez 5% de Betelgeuse ya ter explodido e unha probabilidade de 95% de aínda estar intacta. Non sabemos con certeza, mas temos unha estimativa informada.
E unha estimativa informada, argumentan os defensores desta posición, é coñecimento. Non é certeza absoluta, mas é moito máis do que ignorancia. Este argumento ten mérito. É verdade que a física nos permite facer previsões extraordinariamente precisas. É verdade que os modelos de evolución estelar son sofisticados e ben testados. É verdade que podemos atribuir probabilidades ao estado actual de Betelgeuse con base no que sabemos sobre a física das estrelas masivas. Mas há un problema fundamental con esta abordaxe, e é un problema que vai ao corazón da epistemoloxía científica. O problema é o seguinte: os modelos de evolución estelar son construídos a partir de observações. E todas as observações son observações do pasado. Cando testamos un modelo de supernova contra dados reais, estamos a testalo contra dados que descreven eventos que aconteceron a millares ou millóns de anos. Cando calibramos os nosos modelos de fusão nuclear estelar, facémolo con base en observações de estrelas cuxo estado actual descoñecemos. Há unha circularidade subtil aquí. Usamos o pasado para construir modelos que nos permitan inferir o presente. Mas nunca podemos verificar si esas inferencias sobre o presente están corretas, porque o presente cósmico é, por definición, inaccesível. Só podemos verificar as nosas previsões cando elas se tornan pasado, ou sexa, cando a luz dos eventos previstos finalmente nos alcanza. Isto non invalida a ciencia, lonxe diso. Os modelos funcionan extraordinariamente ben dentro dos seus dominios de aplicación. Mas significa que há un limite fundamental para o que podemos saber sobre o estado actual do universo. Podemos ter estimativas probabilísticas, podemos ter modelos sofisticados, podemos ter confianza razoável, mas non podemos ter certeza. E a diferenza entre confianza razoável e certeza é, en termos filosóficos, un abismo. Pensa nisto de outra forma. Imagina que tens un amigo que vive nunha illa remota, sen telefone, sen internet, sen cualquier medio de comunicación instantánea. A única forma de comunicar con ele é por carta, e as cartas demoran 2 anos a chegar. Recebes unha carta dele dicendo que está ben, que a colleita foi boa, que o tempo está agradável. Podes inferir, con base nesa carta e no teu coñecimento do teu amigo, que ele probablemente aínda está ben. Mas non sabes. Poden ter acontecido 1000 coisas nos 2 anos desde que ele escreveu aquela carta. Unha tempestade, unha doenza, un accidente. A túa inferencia é razoável, mas non é coñecimento do presente. É unha extrapolación do pasado. Agora multiplica ese atraso por 350. É iso que Betelgeuse representa. Unha carta que demorou 700 anos a chegar. E tudo o que podemos facer é ler esa carta, aplicar os nosos modelos, calcular probabilidades e esperar. Esperar que a próxima carta chegue. Esperar que os neutrinos tragan noticias. Esperar que a luz de unha explosión, ou a ausencia dela, nos diga finalmente o que aconteceu. E aquí chegamos á síntese. Porque a verdade é que nen o tese nen o contratese están completamente certos. O presente cósmico non é totalmente inaccesível, porque a física nos dá ferramentas poderosas de inferencia. Mas tamén non é accesível no sentido pleno da palabra, porque esas inferencias son sempre probabilísticas, sempre incompletas, sempre suxeitas a revisão. O que temos é algo intermedio, algo que os filósofos da ciencia chaman de coñecimento condicional. Sabemos o que probablemente está a acontecer, dado o que sabemos sobre o que aconteceu. Mas o probablemente nunca desaparece. Está sempre lá, como unha sombra, a lembrarnos de que há un veo entre nós e o presente do universo. E este veo non é feito de materia. Non é feito de poeira cósmica ou de nubens de gas. É feito de tempo. É feito da distancia que a luz precisa de percorrer. É feito da geometría do espazo-tempo que Einstein descreveu a máis de un século. É un veo tecido na propia estrutura da realidade, e nenhuma tecnoloxía, por máis avanzada que sexa, pode rasgalo. Podemos construir telescopios maiores. Podemos construir detectores de neutrinos máis sensíveis. Podemos construir interferómetros de ondas gravitacionais que escuten as vibrações do espazo-tempo. Mas nenhún destes instrumentos nos dará acceso ao presente cósmico. Todos eles, sen exceción, nos mostrarán o pasado. Un pasado máis detallado, máis preciso, máis rico en información, mas pasado mesmo asín.
Há unha experiencia mental que ilustra isto de forma particularmente vívida. Imagina que pudeses construir un telescopio infinitamente poderoso. Un telescopio capaz de ver cualquier obxeto no universo con resolución perfeita, independentemente da distancia. Aponta-o para unha galaxia a 1000 millóns de anos-luz. O que ves? Ves esa galaxia como era a 1000 millóns de anos. Agora aponta-o para unha galaxia a 2000 millóns de anos-luz. Ves esa galaxia como era a 2000 millóns de anos. Cuanto máis lonxe ollas, máis para atrás no tempo ves. E se apontases ese telescopio hipotético para a dirección máis distante posível, verías a radiación cósmica de fundo, a luz máis antiga do universo, emitida 380.000 anos após o Big Bang. Verías o universo bebé, quente, denso, quase uniforme, sen estrelas, sen galaxias, sen planetas, sen vida. Verías o pasado máis remoto que é físicamente observável. Mas nunca, en neñuma dirección, a neñuma distancia, verías o presente. O presente está escondido atrás do horizonte da luz. E ese horizonte non é un lugar, é un momento. É o momento en que a luz que estás a receber foi emitida. E ese momento é sempre, inevitabelmente, irrevogabelmente, o pasado. Agora há unha pregunta que tal vez estexas a formular, mesmo que non a teñas articulado conscientemente. Se o presente cósmico é inaccesível, se tudo o que vemos é o pasado, entón cuántas estrelas que vemos no seu noturno xa non existen? Cuántos dos pontos de luz que decoran as nosas noites son fantasmas? Cuántas las estrelas que os nosos fillos apontan con o dedo xa se extinguiron, sen que ninguén na Terra saiba? A resposta é surpreendente e inquietante. Das cerca de 5000 estrelas visíveis a ollo nu no seu noturno, a esmagadora maioría está relativamente perto, a menos de 1000 anos-luz. E a maioría desas estrelas son estrelas estáveis, na secuencia principal, con vidas de millares de millóns de anos. A probabilidade de cualquer unha delas ter morrido nos últimos 1000 anos é extremamente baixa. Tal vez unha ou dúas, no máximo. Mas cuando alargas o ollar para alén do que o ollo non consegue ver, cuando usas telescopios para observar millóns e millares de millóns de estrelas, a situación muda radicalmente. Das centenas de millares de millóns de estrelas na nosa galaxia, estímase que ocorran entre 1 e 2 supernovas por século. Isto significa que nos 700 anos desde que a luz de Betelgeuse que vemos hoxe partiu, cerca de 7 a 14 estrelas na Vía Láctea explodiron como supernovas. 7 a 14 mortes estelares cuxas noticias poden aínda estar a camiño. 7 a 14 explosóns cuxa luz viaxa neste momento pelo espazo interestelar, aproximándose de nós a 300.000 km por segundo, carregando información sobre eventos que xa aconteceron, mas que aínda non coñecemos. E se alargares o ollar para o universo observável inteiro, con as súas centenas de millares de millóns de galaxias, cada unha con centenas de millares de millóns de estrelas, o número de supernovas que ocorren a cada segundo é estimado en cerca de 30. 30 estrelas a explodir por segundo en todo o universo observável. 30 mortes estelares a cada batida do teu corazón. E a vasta maioría desas explosóns nunca será observada por ninguén na Terra, porque a luz delas está a viaxar a través de distancias tan inmensas que demorará millóns ou millares de millóns de anos a chegar, si é que algunha vez chegará antes de se disipar na expansión do espazo. 30 supernovas por segundo. Para e pensa neste número. Desde que comezaste a ouvir este parágrafo, centenas de estrelas morreron en todo o universo. Cada unha delas era un sol. Cada unha delas pode ter tido planetas. Cada unha delas pode ter iluminado seus onde, tal vez, alguén ollaba para cima e se preguntaba sobre a natureza do cosmos. E cada unha desas mortes está agora a propagarse pelo espazo sob a forma de luz, de neutrinos, de ondas gravitacionais, de nubens de elementos pesados, viaxando en todas as direccións, carregando a noticia de un fin que, para nós, aínda non comezou. Isto colócanos nunha posición epistemolóxica verdadeiramente única na historia do pensamento humano. Somos a primeira especie, tanto cuanto sabemos, a compreender que o universo que observa non é o universo que existe. Somos a primeira especie a perceber que o seu é un arquivo, non unha xanela. Somos a primeira especie a calcular o atraso entre o que vemos e o que é. E somos a primeira especie a sentir o peso desa compreensón. Porque há un peso. Há algo profundamente desconcertante en saber que o universo que ves non é real. Non no sentido de que é unha ilusión,
porque a luz que chega aos teus ollos é real, os fotóns son reais, a información que carregan é real, mas no sentido de que é desactualizada. O universo que observas é unha versión antiga de si mesmo. E a versión actual, a versión que existe neste preciso momento, é algo que nunca poderás ver, nunca poderás medir, nunca poderás coñecer directamente. Podes inferirla, podes modelala, podes calculala, mas nunca poderás observala. É como viver nunha casa onde todas as xanelas mostran fotografías do exterior, tiradas en momentos diferentes do pasado, e onde a porta está permanentemente trancada. E, no entanto, é precisamente esta limitación que torna a ciencia tan extraordinaria. Porque a pesar de non podermos ver o presente cósmico, conseguimos reconstruílo. Conseguimos, a partir de fotografías do pasado, deducir as leis que gobernan a mudanza. Conseguimos, a partir de luz antiga, comprender procesos que aínda están a decorrer. Conseguimos, a partir de 24 neutrinos detectados en 1987, confirmar teorías sobre o colapso de núcleos estelares que foron formuladas décadas antes. A ciencia non precisa de ver o presente para o comprender. Precisa apenas de ver o pasado con clareza suficiente para extrair dele as regras do xogo. E é aquí que Betelgeuse se torna máis do que unha estrela. Tórnase un símbolo da condición humana no cosmos. Estamos separados do universo por un veo de tempo. Non podemos tocar o presente cósmico. Non podemos saber con certeza o que está a acontecer para lá do noso pequeno bolla de agora. Mas podemos ollar, podemos medir, podemos calcular, podemos construir instrumentos que amplían os nosos sentidos até escalas que os nosos antepasados nen conseguían imaginar. E podemos, con paciencia e enxeño, arrancar ao pasado os segredos do presente. Betelgeuse pode xa ter explodido, ou pode aínda estar ali, vermella e pulsante, a fundir silicio no seu núcleo, a aproximarse do momento final. Non sabemos, mas sabemos que cando ese momento chegar, ou cando a noticia dese momento finalmente nos alcanzar, estaremos prontos. Os detectores de neutrinos estará á escuta. Os telescopios estará apontados. Os algoritmos estará a correr. E millares de cientistas en decenas de países largará o que estiveren a facer para observar, medir e comprender a morte de un gigante. Mas há unha dimensão desta historia que aínda non exploramos. Unha dimensão que nos leva para alén da astronomía e para dentro da propia natureza do tempo. Porque o atraso temporal que nos separa de Betelgeuse non é apenas un inconveniente observacional. É unha janela para unha das questões máis profundas da física. A questão da simultaneidade. A questão de saber se faz sequer sentido perguntar o que está a acontecer en Betelgeuse agora. Einstein mostrou na súa teoría da relatividade especial, publicada en 1905, que a simultaneidade é relativa. Dois eventos que son simultáneos para un observador poden non ser simultáneos para outro observador que se mova a unha velocidade diferente. Isto non é unha questão de percepción, non é unha questão de medição imperfeita. É uma propriedade fundamental do espaço-tempo. A ordem temporal dos eventos depende do estado de movimento do observador. E isto significa que a pergunta Betelgeuse já explodiu não tem uma resposta única e objetiva. Depende de quem pergunta, de onde pergunta e de como se move. Para compreender isto, imagina dois observadores. Um está na Terra, parado em relação a Betelgeuse. Outro está numa nave espacial que viaja a uma fração significativa da velocidade da luz, digamos 90%, na direção perpendicular à linha que liga a Terra a Betelgeuse. Para o observador na Terra, há um conjunto de eventos que são simultâneos com o seu agora. Esses eventos formam o que os físicos chamam de hipersuperfície de simultaneidade. E nessa hipersuperfície, Betelgeuse está num determinado estado, talvez ainda intacta, talvez já colapsada. Mas para o observador na nave, que se move a 90% da velocidade da luz, a hipersuperficie de simultaneidade é diferente. Está inclinada no espaço-tempo, e nesa hipersuperficie inclinada, o estado de Betelgeuse pode ser diferente. Para un observador, Betelgeuse pode aínda estar intacta agora. Para outro, pode já ter explodido agora. E ambos están igualmente corretos, porque agora non é universal. Isto parece absurdo. Parece violar o senso común de unha forma tan radical que a primeira reación é rexeitalo. Mas é unha consecuencia directa e inescapável das ecuaxóns de Einstein, ecuaxóns que foron testadas e confirmadas
por máis de un século de experiencias. O GPS no teu telemóvel depende de correções relativísticas para funcionar con precisión. Os aceleradores de partículas confirman a dilatación temporal prevista pela relatividade especial en cada experiencia. A relatividade non é unha teoría especulativa, é unha das teorías máis ben testadas da historia da ciencia. E ela disnos, sen ambigüidade, que a simultaneidade é relativa. O que isto significa para Betelgeuse é profundo. Significa que a pregunta «Betelgeuse ya explodiu» non é apenas unha pregunta para a cual non temos resposta. É unha pregunta que, en certo sentido, non teñe unha resposta obxectiva. Non existe un facto absoluto sobre o estado actual de Betelgeuse que sexa independente do observador. O estado de Betelgeuse agora depende de quen define agora. E como agora é relativo, o estado de Betelgeuse é, nun sentido moito real, indeterminado. Isto non significa que Betelgeuse estexa nunha especie de superposición cuántica entre ter explodido e non ter explodido. Non é iso. A mecánica cuántica e a relatividade son teorías diferentes e a indeterminación de que estamos a falar aquí é de natureza diferente da indeterminación cuántica. O que a relatividade nos dis é que non existe un presente universal que inclúa simultaneamente a Terra e Betelgeuse. Existen apenas presentes locais. O teu presente. O presente de Betelgeuse. E eses presentes non son sincronizáveis de forma absoluta. Son como relollos que marcan horas diferentes, non porque estexan avariados, mas porque o propio tempo flui de forma diferente en diferentes pontos do espazo-tempo. E é aquí que a historia de Betelgeuse se liga a unha das questões máis antigas e máis profundas da filosofía, a questão da natureza do tempo. O tempo é real? O pasado aínda existe? O futuro já existe? Ou apenas o presente é real? Estas preguntas, que os filósofos debaten a milenios, gañan unha urxencia nova cando confrontadas con a física da relatividade. Porque se o presente é relativo, se diferentes observadores discordan sobre o que é simultáneo, entón a distinción entre pasado, presente e futuro tórnase moito menos clara do que a nosa intuición suxere. Algúns físicos e filósofos, seguindo a lógica da relatividade até as súas últimas consecuencias, defenden o que se chama de universo bloco. Nesta visão, o pasado, o presente e o futuro son igualmente reais. O universo non é algo que acontece momento a momento. É algo que existe como un todo, un bloco cuadridimensional de espazo-tempo onde todos os eventos, pasados, presentes e futuros, coexisten. A nosa experiencia do tempo como algo que flui, como algo que se move do pasado para o futuro, é unha ilusión da consciencia. Na realidade, dicen os defensores do universo bloco, todos os momentos existen simultaneamente. A explosión de Betelgeuse, quer xa teña acontecido quer aínda estexa por acontecer, existe algures nese bloco. E a nosa incapacidade de saber cando ela ocorre non é unha limitación do noso coñecimento. É unha consecuencia da nosa posición particular no bloco. Esta é unha idea vertixinosa, e é unha idea que Betelgeuse, con o seu atraso de 700 anos, torna extrañamente tanxíbel. Porque se o universo bloco está correto, entón Betelgeuse non está a morrer. Já morreu e aínda non morreu, e está a morrer. Tudo ao mesmo tempo, dependendo de que fatia do bloco estás a observar. A explosão não é um evento que acontece num momento específico. É um evento que existe num ponto específico do espaço-tempo, tão real e tão permanente como qualquer outro ponto. Mas nem todos os físicos aceitam o universo bloco. Há quem defenda que o presente é especial, que há algo de fundamentalmente diferente entre o que existe agora e o que existiu no passado, ou existirá no futuro. Há quem argumente que a mecânica quântica, com a sua indeterminação intrínseca e o seu colapso da função de onda, reintroduz uma assimetria temporal que a relatividade sozinha não captura. Há quem proponha que o tempo é emergente, que surge de processos mais fundamentais que ainda não compreendemos totalmente. O debate está longe de estar resolvido. E Betelgeuse, essa supergigante vermelha no ombro de Orion, está no centro dele, quer saiba, quer não. Porque Betelgeuse obriga-nos a confrontar a pergunta de forma concreta. Non como unha abstracción filosófica, non como unha ecuación nun cuadro, mas como unha estrela real, visível a ollo nu,
cuyo destino está envolto nunha incerteza que non é técnica, mas fundamental. Unha incerteza que naste da propia estrutura do espazo-tempo. Unha incerteza que ningún avanzo tecnolóxico pode eliminar. Unha incerteza que é, tal vez, a condición permanente de cualquier ser consciente nun universo onde a información viaxa a unha velocidade finita. E esta incerteza esténdese moito para alén de Betelgeuse. Esténdese a tudo o que observamos no cosmos. Cada estrela, cada galaxia, cada cuasar, cada nebulosa que vemos está envolta no mesmo veo temporal. Cada observación é unha observación do pasado. Cada medición é unha medición de algo que xa non é exactamente como era cando a luz partiu. O universo que coñecemos é un universo de fantasmas luminosos, cada un a contar unha historia que comezou a moito tempo, cada un a viaxar en silencio pelo vacío, cada un a carregar un fragmento de información sobre un momento que xa pasou. E nós, aquí, neste planeta minúsculo, a orbitar unha estrela común, nun brazo espiral de unha galaxia entre centenas de millares de millóns, recebemos eses fantasmas cos nosos ollos e os nosos telescopios, e tentamos, con toda a nosa intelixencia e toda a nosa curiosidade, reconstruir a partir deles unha imaxen coherente do cosmos. Unha imaxen que sabemos estar desactualizada, unha imaxen que sabemos ser incompleta, mas unha imaxen que, a pesar de tudo, nos revela verdades profundas sobre a natureza da materia, da enerxía, do espazo e do tempo. Betelgeuse é un lembrete de que o universo é maior do que a nosa capacidade de o abarcar. Un lembrete de que o tempo cósmico opera nunha escala que torna as nosas vidas, as nosas civilizações, as nosas eras geolóxicas, en instantes fullidios. Un lembrete de que estamos a ollar para o pasado sempre que ollamos para cima. E un lembrete de que, a pesar de tudo isto, continuamos a ollar. Continuamos a preguntar. Continuamos a querer saber. E há algo que aínda non consideramos, algo que liga Betelgeuse non apenas ao pasado do universo, mas ao seu futuro. Porque a morte de Betelgeuse non é un fin, é unha transformación. E esa transformación ten consecuencias que se estenden por millares de millóns de anos para a frente, moldando o cosmos de formas que estamos apenas a comezar a compreender. E esa transformación comeza no instante máis violento que a física consegue descrever. Non nun instante humano, non nun piscar de ollos, mas nun intervalo tan curto que desafía a propia linguaxen. Cuando o núcleo de ferro de Betelgeuse colapsa, o proceso demora menos de un segundo. Menos de un segundo para que unha esfera de ferro do tamaño da Terra se comprima até ao tamaño de Lisboa. A materia cae sobre sí mesma, a velocidades que atinxen un cuarto da velocidade da luz. Os protóns e os electróns son esmagados xuntos, fundíndose en neutróns. E nese colapso, libértase unha cuantidade de enerxía tan absurda que precisamos de a comparar con algo para que faça sentido. Mas non há nada na experiencia humana que sirva de comparación adecuada. Entón tentemos de outra forma. Tentemos comprimir o tempo. Imagina que toda a historia do universo, desde o Big Bang até este preciso momento, fose comprimida nun único ano. Un ano cósmico. O Big Bang acontece a medianoite do día 1 de xaneiro. As primeiras estrelas aséndense por volta de meados de xaneiro. A Vía Láctea fórmase en marzo. O Sol e a Terra nacen no inicio de setembro. Os dinosauros aparecen no día 25 de decembro. Os primeiros humanos modernos surxen nos últimos minutos do día 31 de decembro. Toda a historia resistada da humanidade, desde as primeiras cidades da Mesopotamia até aos telemóveis e aos satélites, cabe nos últimos 14 segundos do ano. 14 segundos. E Betelgeuse. Betelgeuse nasceu algures no día 31 de decembro, por volta das 21 horas. Ten apenas 3 horas de vida neste calendario cósmico. 3 horas. En cuanto o Sol, con os seus 4.600 millóns de anos, nasceu en setembro e aínda ten combustível para durar até meados do ano seguinte, Betelgeuse é unha vela de aniversario. Brillante, espectacular, imposível de ignorar, mas condenada a apagarse quase inmediatamente depois de ser acesa. E o colapso do seu núcleo, ese evento catastrófico que marca a súa morte? Neste calendario comprimido, dura menos de un millonésimo de segundo. Un piscar de ollos cósmico que liberta máis enerxía do que o Sol producirá en toda a súa vida de 10.000 millóns de anos. Máis enerxía do que todas as estrelas da Vía Láctea combinadas producen durante o mesmo instante. 99% desa enerxía é libertada na forma de neutrinos,
partículas fantasmagóricas que quase non interaxen coa materia. E apenas 1%, unha fracción minúscula, é responsável pela explosión visível, pela onda de xoque, pela destruición espectacular que veremos a ollo nu. 1%. E ese 1% é suficiente para ofuscar unha galaxia inteira. Isto danos unha noción da escala de violencia envolvida. Mas danos tamén unha noción de algo máis subtil e máis perturbador: a brevidade. A morte de unha estrela masiva é extraordinariamente rápida en comparación coa súa vida. Betelgeuse viveu durante cerca de 8 a 10 millóns de anos. Morrerá en menos de un segundo. A proporción é esmagadora. Se a vida de Betelgeuse fose un día de 24 horas, a súa morte ocuparía menos de un milésimo de segundo. Menos do que o tempo que un fotón demora a atravesar un grão de areia. Toda aquela masa, toda aquela enerxía, toda aquela complexidade nuclear construída ao longo de millóns de anos, desfeita nun instante que ningún reloxo humano conseguiría medir. E é aquí que encontramos unha das estrañezas máis profundas dos dados que temos sobre supernovas. Unha estrañeza que os astrofísicos coñecen ben, que discuten en conferencias e en artigos técnicos, mas que raramente chega ao público geral. Unha estrañeza que, cando compreendemos, muda a forma como olhamos non apenas para Betelgeuse, mas para todas as estrelas masivas do universo. O problema é este: os modelos computacionais de supernovas non funcionam. Non funcionam no sentido máis literal e máis embarazoso possível. Quando os físicos simulan o colapso do núcleo de unha estrela masiva nos seus supercomputadores, seguindo todas as leis da física coñecidas, aplicando todas as ecuacións da hidrodinámica, da física nuclear, da relatividade xeral e do transporte de neutrinos, a explosión non acontece. A onda de xoque que debería exetar as camadas exteriores da estrela perde enerxía a medida que atravesa o material en queda. Abranda. Para. E en vez de unha supernova espectacular, o resultado é un buraco negro silencioso. A estrela simplesmente colapsa sobre sí mesma sen cualquier explosión visível. Isto é un problema enorme, porque non sabemos que supernovas acontecen. Vémolas, rexistámolas ao longo de séculos. A supernova de 1054, observada por astrónomos xineses e xaponeses, deixou para atrás a nebulosa do Caranguexo. A supernova de 1572, observada por Tycho Brahe, avalou a visão aristotélica de un seu inmutável. A supernova de 1604, observada por Johannes Kepler, foi a última supernova visível a ollo nu na nosa galaxia. E en 1987, a supernova 1987A, na Grande Nuben de Magalláns, foi a primeira supernova próxima observada con instrumentos modernos. Sabemos que estrelas exploden. Temos probas irrefutáveis. Temos restos de supernovas espallados por toda a galaxia. Temos elementos pesados nos nosos corpos que só poden ter sido criados nesas explosións. Mas cando tentamos reproducir o proceso nun computador, ele falla. Durante décadas, isto foi un dos segredos máis ben guardados da astrofísica. Non un segredo no sentido de que alguén o escondía deliberadamente, mas un segredo no sentido de que era un problema técnico discutido entre especialistas sen que o público geral tivese noción da súa gravidade. Os modelos unidimensionais que trataban a estrela como unha esfera perfeita e simulaban apenas a dirección radial fallaban consistentemente. A onda de xoque morría, a explosión non acontecía, e os astrofísicos sabían que algo estaba a faltar. A primeira pista vello da xeometría. Supernovas reais non son esféricas. Os restos de supernovas que observamos no espazo son frecuentemente asimétricos, con llatos, bollas e estruturas irregulares que suxeren que a explosión non foi uniforme en todas as direccións. A nebulosa do Caranguexo, por exemplo, ten unha forma alongada, con filamentos que se estenden en direccións preferenciais. A supernova 1987A mostrou evidencias de mistura de materiais, con elementos pesados do núcleo a aparecer nas camadas exteriores moito máis cedo do que os modelos esféricos prevían. Algo estaba a quebrar a simetría. Algo estaba a empurrar material en certas direccións máis do que noutras, e ese algo podería ser a xave para resolver o problema da explosión. Nos anos 2000, con o aumento dramático do poder computacional, os astrofísicos comezaron a facer simulacións en 2 e depois en 3 dimensóns. E descubriron algo extraordinario. Cuando permitían que a simulación incluíse instabilidades, convección e turbulencia, o comportamento mudaba radicalmente. A onda de xoque, en vez de morrer uniformemente, comezaba a oscilar.
Bollas de material quente subían en cuanto material frío descía. Criábanse asimetrías que canalizaban enerxía en certas direccións. E en algunhas simulações, non en todas, mas en algunhas, a onda de choque era revitalizada. A explosión acontecía. O mecanismo que parece ser responsável por isto ten un nome técnico. Chámase instabilidade acústica estacionaria de choque, ou na terminoloxía inglesa que os astrofísicos usan universalmente, SASI. É unha instabilidade que faz a onda de choque oscilar como unha bolla de sabão a ser soprada por ventos irregulares. Estas oscilacións crían movimentos turbulentos que axudan a transferir enerxía dos neutrinos para a materia, reaquecendo a onda de choque e permitindo que ela retome a súa expansión. Mas aquí está o problema. Mesmo con SASI, mesmo con simulações tridimensionais nos supercomputadores máis poderosos do mundo, os resultados son inconsistentes. Algunhas simulacións exploden, outras non. O resultado depende de detalles subtís, da resolución da simulación, do tratamento dos neutrinos, das condicións iniciais, de aproximacións numéricas que os programadores son obrigados a facer, porque a física completa é demasiado complexa para ser calculada exactamente. En 2023, unha equipa liderada por investigadores do Instituto Max Planck de Astrofísica en Garching, na Alemanha, publicou unha das simulações tridimensionais máis completas algunha vez realizadas de unha supernova de colapso de núcleo. A simulación incluía transporte de neutrinos en 3 dimensões, relatividade geral, e seguía a evolución durante varios segundos após o colapso. E a explosión aconteceu. Mas a enerxía da explosión era inferior ao que se observa en supernovas reais. A simulación producía unha supernova fraca, non un evento cataclísmico que sabemos que ocorre na natureza. Isto significa unha de dúas coisas. Ou os modelos aínda están a faltar algún ingrediente físico crucial, ou a física que coñecemos é insuficiente para descrever completamente o que acontece no interior de unha estrela en colapso. Ambas as posibilidades son fascinantes, e ambas son, de certa forma, humillantes. Pensemos no que isto implica. Temos unha das teorías máis ben testadas da historia, a relatividade geral. Temos a física nuclear, testada en aceleradores de partículas e reactores nucleares. Temos a hidrodinámica, usada para proxectar avións e prever o tempo. Temos a física dos neutrinos, confirmada por décadas de experiencias en detectores subterráneos. Temos supercomputadores capaces de realizar millares de billones de operaciones por segundo. E cando xuntamos todo isto para simular a morte de unha estrela, o resultado non corresponde ao que observamos. A natureza faz algo que nós, con toda a nosa ciencia e toda a nosa tecnoloxía, aínda non conseguimos reproducir fielmente nun computador. Há varias hipóteses sobre o que pode estar a faltar. Unha delas envolve campos magnéticos. Estrelas masivas en rotación rápida, como Betelgeuse parece ser, poden ter campos magnéticos intensos no seu interior. Eses campos magnéticos poden canalizar enerxía ao longo do eixo de rotación, criando xatos que perfuran as camadas exteriores da estrela e facilitan a explosión. Este mecanismo, chamado magneto rotacional, pode ser particularmente relevante para estrelas que, como Betelgeuse, poden ter adquirido rotación extra ao engolir unha compañeira. Se Betelgeuse realmente absorbeu outra estrela, como a equipa de Craig Wheeler propós, entón o seu campo magnético interior pode ser moito máis intenso do que o de unha supergigante normal. E iso pode significar que a súa explosión será diferente, tal vez máis enerxética, tal vez máis asimétrica, tal vez con xatos visíveis que aponten en direccións específicas. Outra hipótese envolve a física dos neutrinos en condicións extremas. No interior de unha estrela en colapso, a densidade da materia é tan alta que os neutrinos, normalmente partículas fantasmagóricas que atravesan planetas inteiros sen interagir, fican temporariamente aprisionados. Forman o que os físicos chaman de neutrinosfera, unha superficie a partir da cual os neutrinos conseguen finalmente escapar, semellante á fotosfera de unha estrela normal, a partir da cual a luz escapa. O comportamento dos neutrinos nesta región é extraordinariamente complexo e depende de interaccións entre neutrinos que aínda non son completamente compreendidas. Os neutrinos poden oscilar entre diferentes tipos, poden interagir uns con os outros de formas colectivas que alteran a súa distribuición de enerxía, e estas oscilacións colectivas poden afectar a cuantidade de enerxía que é depositada na onda de choque. É posíbel que a chave para compreender como as supernovas exploden estexa escondida na física dos neutrinos, nunha región do coñecimento que aínda estamos a explorar.
E há unha terceira hipótese, máis especulativa, mas non menos intrigante. É posíbel que a materia en densidades extremas, densidades que exceden a densidade nuclear, se comporte de formas que aínda non coñecemos. No interior de unha estrela de neutróns en formación, a materia é comprimida a densidades que non existen en máis neñún lugar do universo observável. Nestas condições, os quarks que constitúen os protóns e os neutróns poden libertarse dos seus confinamentos habituais e formar un novo estado da materia, chamado plasma de quarks e gluóns, ou mesmo condensados de quarks extraños. Se unha transición de fase deste tipo ocorrer durante o colapso, pode libertar enerxía adicional que axude a impulsionar a explosión. Sería como se a estrela, no momento da súa morte, descobrise un novo estado da materia que a física terrestre aínda non conseguiu reproducir de forma controlada. Cada unha destas hipóteses é plausível, neñuma foi definitivamente confirmada ou refutada, e é posíbel que a resposta envolva unha combinación de todas elas, máis ingredientes que aínda nen sequer imaginamos. O que sabemos con certeza é que a natureza consegue facer explodir estrelas, e que nós, a pesar de todo o noso coñecimento, aínda non comprendemos completamente como. Esta é a extrañeza dos dados. Non é unha extrañeza exótica. Non é unha anomalía obscura escondida nun gráfico que só 3 persoas no mundo compreenden. É unha extrañeza fundamental, central, que está no corazón da astrofísica estelar. Sabemos que supernovas acontecen, non sabemos exactamente como. E Betelgeuse, cando finalmente explodir, ou cando a luz da súa explosión finalmente nos alcanzar, será a mellor oportunidade que algunha vez tivemos para resolver este misterio. Porque Betelgeuse está perto, extraordinariamente perto, en termos astronómicos. A 700 anos-luz é a candidata a supernova máis próxima que coñecemos. E a proximidade faz toda a diferenza. Cuando a supernova 1987A explodiu na grande nube de Magallanes, a cerca de 168.000 anos-luz de distancia, os detectores de neutrinos na Terra captaran un total de 25 neutrinos. 25. De unha explosión que libertou cerca de 10 elevado a 58 neutrinos. A esmagadora maioría pasou pela Terra sen deixar rasto, como fantasmas a atravesar unha parede. Mas eses 25 neutrinos foron suficientes para confirmar os modelos básicos do colapso do núcleo e para inaugurar a era da astronomía de neutrinos. Agora imagina o que acontecerá quando Betelgeuse explodir. A 700 anos-luz, em vez de 168.000, o fluxo de neutrinos será enormemente maior. Os detectores modernos, muito mais sensíveis do que os de 1987, poderão captar milhares, talvez dezenas de milhares de neutrinos. E cada um desses neutrinos carregará informação sobre o que aconteceu no interior da estrela durante os primeiros segundos do colapso. A energia dos neutrinos, a sua distribuição temporal, os seus tipos, tudo isto codifica detalhes sobre a física do colapso que nenhuma outra observação pode fornecer. Será como ter uma câmara dentro do núcleo da estrela durante o momento mais violento da sua existência. Mas não serão apenas os neutrinos. Pela primeira vez na história, poderemos tamén detectar ondas gravitacionais de unha supernova. Os detectores LIGO e Virgo, que en 2015 fixeron a primeira detección directa de ondas gravitacionais provenientes da fusão de 2 buracos negros, están agora moito máis sensíveis. E unha supernova a 700 anos-luz produciría un sinal gravitacional forte o suficiente para ser detectado con clareza. As ondas gravitacionais de unha supernova son diferentes das ondas gravitacionais de fusóns de buracos negros. Son máis complexas, máis irregulares, e carregan información sobre as asimetrías do colapso, sobre a rotación do núcleo, sobre as instabilidades que poden ou non desencadear a explosión. Combinando os dados dos neutrinos con os dados das ondas gravitacionais e con as observaciones electromagnéticas en todos os comprimentos de onda, desde ondas de radio até rayos gamma, teremos pela primeira vez unha imaxen verdadeiramente multimensaxeira de unha supernova. Será o evento astronómico máis estudado da historia da humanidade. Cada telescopio na Terra e no espazo será apontado para Betelgeuse. Cada detector de neutrinos estará en alerta máximo. Cada detector de ondas gravitacionais estará a resistar dados. E a comunidade científica global
Millares de investigadores en decenas de países estará a traballar en conxunto para extrair cada fragmento de información posíbel deste evento irrepetível. E, no entanto, mesmo con toda esta preparación, mesmo con toda esta tecnoloxía, há coisas que permanecerán fora do noso alcance. Há preguntas que a supernova de Betelgeuse non conseguirá responder, e há misterios que ela poderá até aprofundar en vez de resolver. Porque a física do colapso de núcleo opera nunha fronteira onde as nosas dúas grandes teorías de natureza, a relatividade xeral e a mecánica cuántica, se encontran e entran en conflito. No interior de unha estrela de neutróns en formación, a gravidade é tan intensa que os efeitos da relatividade xeral son dominantes. Mas a materia está comprimida a escalas tan pequenas que os efeitos cuánticos son igualmente importantes. E nós non temos unha teoría que unifique a gravidade con a mecánica cuántica. Non temos unha teoría da gravidade cuántica. A relatividade xeral e a mecánica cuántica son, cada unha por sí, extraordinariamente ben sucedidas. Mas cando tentamos aplicalas simultaneamente ao mesmo sistema, obtemos contradicións, infinitos, absurdos matemáticos. E o interior de unha estrela de neutróns en formación é precisamente o tipo de sistema onde ambas son necesarias. Isto significa que, mesmo cando observarmos a supernova de Betelgeuse con todos os nosos instrumentos, haberá unha camada de realidade que nos escapará. Unha camada onde a gravidade e a mecánica cuántica se entrelazan de formas que aínda non compreendemos. Unha camada onde a materia se comporta segundo leis que aínda non descobrimos. E é posíbel que os dados que recollermos conteñan pistas sobre esa física descoñecida. Anomalías nos sinais de neutrinos, padróns inesperados nas ondas gravitacionais, discrepancias entre as observacións e as previsóns dos nosos mellores modelos. Cada unha desas anomalías sería unha janela para a física nova. Cada discrepancia sería un convite para repensar o que sabemos. E é aquí que a historia de Betelgeuse se torna verdadeiramente paradoxal, porque estamos perante unha situación en que os maiores especialistas do mundo, os físicos que dedicaron as súas carreiras a comprender a morte das estrelas, admiten abertamente que non compreenden completamente o mecanismo. Non é unha questón de detalles, non é unha questón de afinar parámetros. É unha questón fundamental. Como é que unha estrela explode? A pregunta parece simples. A resposta debería ser coñecida. Afinal, observamos supernovas a quase 1000 anos. Temos teorías sofisticadas. Temos supercomputadores. E, no entanto, a resposta completa escápanos. Este é o paradoxo do coñecimento científico na súa forma máis pura. Cuanto máis sabemos, máis claramente vemos o que non sabemos. Cada resposta xera novas preguntas. Cada descoberta revela novos misterios. E Betelgeuse, esa estrela que cualquier persoa pode ver a ollo nu nunha noite clara de inverno, é un dos maiores misterios non resolvidos da astrofísica contemporánea. Non porque non saibamos que vai explodir, sabemos. Non porque non saibamos aproximadamente cuándo, temos estimativas, mas porque non comprendemos completamente o mecanismo que transforma o colapso silencioso de un núcleo de ferro nunha das explosóns máis enerxéticas do universo. E há outro aspecto desta extrañeza que merece ser explorado, un aspecto que liga a incerteza sobre o mecanismo da explosón a incerteza sobre o momento da explosón de unha forma inesperada. Porque o momento exacto en que unha estrela masiva explode depende de detalles do seu interior que son na práctica imposíveis de observar directamente. Depende da masa exacta do núcleo de ferro. Depende da taxa de fusión nuclear nas camadas que rodean o núcleo. Depende da composición química precisa desas camadas. Depende da rotación. Depende do campo magnético. Depende de instabilidades convectivas que son inherentemente caóticas e imprevisíveis. Isto significa que, mesmo que tivésemos un modelo perfeito da física das supernovas, mesmo que compreendésemos completamente o mecanismo da explosión, aínda non conseguiríamos prever con precisión cando Betelgeuse vai explodir. Porque o sistema é caótico. Pequenas diferenzas nas condicións iniciais levan a resultados dramáticamente diferentes. É o mesmo principio que torna imposíbel prever o tempo meteorolóxico con máis de 2 semanas de antecedencia. A física é coñecida. As ecuacións son coñecidas. Mas a sensibilidade ás condicións iniciais torna a previsión a longo prazo fundamentalmente imposíbel. Betelgeuse pode explodir amañá. Pode explodir daqui a 100.000 anos. E non há nada que posamos facer para estreitar significativamente esta janela. Non porque nos falte tecnoloxía,
non porque nos falte intelixencia, mas porque o universo, na súa esencia máis profunda, contén unha dose irredutível de imprevisibilidade. Unha imprevisibilidade que non é ignorancia disfarzada, mas unha propiedade genuína da natureza. E esta imprevisibilidade lígase de forma surpreendente á questão da simultaneidade que exploramos antes. Porque se non podemos saber cando Betelgeuse vai explodir, e se non podemos sequer definir de forma absoluta o que significa agora para Betelgeuse, entón estamos duplamente cegos. Cegos no espazo, porque a luz demora 700 anos a chegar, e cegos no tempo, porque o sistema é caótico e imprevisível. A nosa ignorancia non é un defeito corrixível, é unha condición estrutural da nosa relación con o cosmos. Mas, e isto é crucial, esta ignorancia non nos impede de saber coisas extraordinarias. Sabemos que Betelgeuse é unha superxigante vermella con unha masa entre 15 e 20 veces a do Sol. Sabemos que está nas fases finais da súa evolución estelar. Sabemos que o seu núcleo está a fundir elementos cada vez máis pesados, aproximándose do ferro. Sabemos que cando o núcleo atinxir a masa de Chandrasekhar, cerca de 1,4 masas solares, colapsará. Sabemos que o colapso libertará unha cuantidade colosal de enerxía. Sabemos que esa enerxía, de alguma forma que aínda non compreendemos completamente, exetará as camadas exteriores da estrela. Sabemos que a explosión será visível a ollo nu durante semanas ou meses. Sabemos que deixará para atrás unha estrela de neutróns ou posiblemente un buraco negro. Sabemos que espallará elementos pesados pelo espazo interestelar. Sabemos tudo isto. E sabemos que non sabemos o resto. Esta combinación de coñecimento profundo e ignorancia fundamental é tal vez a coisa máis honesta que a ciencia ten para ofrecer. Non é a certeza absoluta que moitos desexan. Non é a resposta definitiva a todas as preguntas. É algo máis modesto e ao mesmo tempo máis poderoso. É a capacidade de distinguir con precisión entre o que sabemos e o que non sabemos. De trazar a fronteira entre o coñecido e o descoñecido con rigor e honestidade. E de continuar a empurrar esa fronteira, milímetro a milímetro, experiencia a experiencia, observación a observación. Betelgeuse está nesa fronteira. Está no limite do noso coñecimento, no ponto onde a física coñecida encontra a física descoñecida, onde os modelos funcionan até certo ponto e depois fallan, onde os dados nos dicen moito, mas non tudo. E cando a súa luz final nos alcanzar, cando os neutrinos chegaren e as ondas gravitacionais pasaren e o céu se iluminar con unha nova estrela onde antes había un ponto vermello familiar, estaremos perante o maior teste que a astrofísica algunha vez enfrentou. Un teste que nos dirá non apenas como morren as estrelas, mas cuánto da física fundamental aínda nos falta descobrir. E há unha ironía nisto que non debe pasar despercebida. Betelgeuse, unha estrela que está a morrer, pode ser a xave para o nacimento de nova física. A súa morte pode revelarnos leis da natureza que descoñecemos. Pode mostrarnos como a materia se comporta en condicións que non conseguimos reproducir en ningún laboratorio terrestre. Pode darnos pistas sobre a unificación da gravidade coa mecánica cuántica, o santo graal da física teórica. A morte de unha estrela como parteira de novas ideas, o fin como inicio, a destruición como revelación. E en cuanto esperamos, en cuanto Betelgeuse continúa a pulsar no ombro de Orion, vermella e enigmática, os astrofísicos continúan a traballar, continúan a mellorar os seus modelos, continúan a aumentar a resolución das súas simulacións, continúan a construir detectores máis sensíveis, continúan a desenvolver novas teorías, e continúan a ollar para o céu, noite após noite, á espera de un sinal que pode chegar a cualquier momento ou daqui a milenios. Porque o cosmos non opera segundo o noso calendario. O cosmos ten o seu propio tempo. E ese tempo, como Betelgeuse nos lembra cada noite que a observamos, é simultaneamente máis vasto e máis misterioso do que cualquier coisa que a mente humana consiga abarcar por completo. Mas iso nunca nos impediu de tentar, e non nos impedirá agora. Porque há algo nesta historia que aínda non exploramos. Algo que liga a morte de Betelgeuse non apenas á física das estrelas e a natureza do tempo, mas a nosa propia existencia como seres conscientes nun universo que parece, contra todas as probabilidades, ter producido criaturas capaces de contemplar a súa propia orixen estelar. E é precisamente aquí que precisamos de parar. Parar e facer algo que raramente facemos cando estamos inmersos na grandiosidade do cosmos. Precisamos de ollar para os nosos propios instrumentos, para as nosas propias teorías, para as nosas propias certezas,
e preguntar, con toda a honestidade de que somos capaces, onde é que elas deixan de funcionar. Porque tudo o que visemos até agora sobre Betelgeuse, sobre o colapso do núcleo, sobre os neutrinos, sobre as ondas gravitacionais, sobre a relatividade e a simultaneidade, tudo isto asenta en modelos. Modelos extraordinariamente sofisticados, testados, refinados ao longo de décadas. Mas modelos. E todo o modelo teñe un límite. Todo o modelo teñe unha fronteira para alén da cual deixa de ser fiável. E a morte de Betelgeuse sitúase exactamente nesa fronteira. Vamos facer un exercicio. Un exercicio mental que vai parecer simples, mas que, se o levares até ao fin, vai revelar algo perturbador sobre a natureza do noso coñecimento. Imagina que tens unha caixa selada, opaca, impenetrável. Dentro desa caixa está un reloxio. Non podes abrir a caixa. Non podes ver o reloxio. Non podes ouvir o tique-taque. A única coisa que tens é un fío que sai da caixa e que de vez en cuando vibra. Cada vibración corresponde a algo que acontece dentro da caixa, mas non sabes exactamente a que. Pode ser o ponteiro dos segundos a avanzar. Pode ser o mecanismo a axustarse. Pode ser o alarme a prepararse para tocar. Tudo o que tens son vibrações. Agora, ao longo de anos, estudas esas vibrações. Encontras padrões. Construís un modelo que prevé cando a próxima vibración vai ocorrer. O teu modelo funciona. Funciona 95% das veces. Ás veces falla, mas na maioría das veces acerta. E con base nese modelo, faces unha afirmación. Dices que sabes como o reloxio funciona. Mas sabes mesmo? Nunca viste o reloxio. Nunca tocaste nas engrenaxens. Nunca verificaste se é sequer un reloxio. Pode ser outra coisa cualquer que produz vibrações con un padrón semellante ao de un reloxio. O teu modelo describe as vibrações. Mas describe a realidade dentro da caixa? Betelgeuse é esa caixa. O interior de Betelgeuse é o reloxio que nunca vimos. As vibrações son os fotóns, os neutrinos, as ondas gravitacionais que eventualmente nos chegarán. E os nosos modelos de supernovas son as nosas tentativas de adiviñar o que se pasa dentro da caixa a partir das vibrações que saen dela. E aquí está o que torna este exercicio perturbador. Os nosos modelos de supernovas de colapso de núcleo, os mellores que temos, os que corren nos supercomputadores máis poderosos do mundo, non conseguen por si sós facer a estrela explodir. Lé isto outra vez. Os modelos non conseguen facer a estrela explodir. Cando os astrofísicos simulan o colapso do núcleo de ferro de unha estrela masiva, seguindo as leis da física coñecida con a maior precisión posível, o que acontece que a onda de xoque que se forma cando o núcleo resalta perde enerxía demasiado depresa. Perde enerxía ao disociar os núcleos de ferro das camadas que están a cair sobre ela. Perde enerxía ao producir neutrinos que escapan. E a onda de xoque estagna. Para. Fica suspensa dentro da estrela, incapaz de a destruir. Nas simulações máis simples, a estrela non explode. Colapsa inteira para formar un buraco negro, silenciosamente, sen espectáculo, sen gloria. E isto é un problema enorme. Porque nós observamos supernovas. Sabemos que as estrelas exploden. Vemos os restos desas explosións espallados pela galaxia. A nebulosa do Caranguejo é o cadáver de unha supernova observada en 1054. Casiopeia A é o remanescente de unha explosión que ocorreu a cerca de 340 anos. As probas son inegáveis. As estrelas masivas exploden. Mas os nosos modelos, na súa forma máis básica, dicen que non deberían. Este é o chamado problema da explosión. E é un dos problemas máis persistentes e máis embarazosos da astrofísica computacional. Non é un problema novo. Foi identificado pela primeira vez na década de 1960, cando as primeiras simulações numéricas de supernovas foron realizadas. E máis de medio século depois, aínda non está completamente resolvido. Houve progresos enormes, é verdade. Na década de 2010, simulações tridimensionais de alta resolución comezaron finalmente a producir explosións. O mecanismo que parece funcionar envolve os neutrinos. Cando o núcleo colapsa e forma unha protoestrela de neutróns, esa protoestrela de neutróns emite unha cuantidade colosal de neutrinos. A maioría deses neutrinos escapa para o espazo sen interasir con nada. Mas unha pequena frasón, talvez 5%,
é absorbida pelas camadas de materia que están inmediatamente acima da protoestrela de neutróns. E esa absorción deposita enerxía suficiente para reavivar a onda de choque estagnada. Mas este mecanismo de aquecimento por neutrinos é extremamente delicado. Depende de detalles subtís. Depende da convección, dos movimentos turbulentos da materia quente que sobe e da materia fría que desce, criando unha especie de ebulición violenta nas camadas acima do núcleo. Depende de unha instabilidade chamada SASI, a instabilidade acústica estacionaria de choque, que faza a onda de choque oscilar e deformarse, criando asimetrías que ayudan a canalizar a enerxía dos neutrinos de forma máis eficiente. Depende da dimensionalidade da simulación. En nunha dimensión con simetría esférica perfeita, quase nunca funciona. En 2 dimensóns, funciona ás veces. En 3 dimensóns, funciona máis frecuentemente, mas non sempre. E mesmo cando funciona, os resultados son sensíveis a parámetros que non coñecemos con precisión. A opacidade da materia nuclear aos neutrinos. A ecuación de estado da materia a densidades superiores á densidade nuclear. As taxas de reacción nuclear en condicións extremas. Cada un destes parámetros ten incertezas, e esas incertezas propáganse a través da simulación, amplificándose, até que o resultado final, explode ou non explode, depende de detalles que están no limite do noso coñecimento. Isto é o que significa estar na fronteira da ciencia. Non é un lugar de certezas triunfantes. É un lugar de dúbidas produtivas. Un lugar onde os mellores cientistas do mundo ollan para os seus resultados e dicen, con toda a honestidade, que non teñen a certeza de que están corretos. E agora imagina o que acontece cando Betelgeuse finalmente explodir, ou cando a noticia da súa explosión finalmente nos chegar. Os neutrinos chegarán primeiro, algunhas horas antes da luz. Os detectores de neutrinos en todo o mundo dispararán os seus alarmes. O sistema de alerta de supernovas, o SNews, enviará unha notificación automática a todos os observatorios do planeta. E durante esas horas preciosas entre a chegada dos neutrinos e a chegada da luz, os astrofísicos terán a oportunidade de apontar todos os telescopios disponíveis para Betelgeuse e observar en tempo real o momento en que a estrela se ilumina. Será a primeira vez na historia que observaremos unha supernova na nosa galaxia con instrumentos modernos. A última supernova observada a ollo nu na Vía Láctea foi a de Kepler, en 1604. Nesa altura o telescopio aínda non tiña sido inventado. Galileo só apontaría o seu primeiro telescopio para o ceo 5 anos depois. Tudo o que Kepler e os seus contemporáneos tiñan eran os ollos nus e instrumentos de medición angular rudimentares. Desde entón 420 anos pasaron sen unha supernova visível na nosa galaxia. 420 anos durante os quais inventamos o telescopio, a espectroscopía, a radioastronomía, a astronomía de rayos X, a astronomía de rayos gamma, a detección de neutrinos, a detección de ondas gravitacionais. 420 anos durante os quais construímos un arsenal de instrumentos de unha sofisticación que Kepler non podería sequer imaginar. E todo ese arsenal está á espera de un evento que pode acontecer a cualquier momento. Cuando ese evento ocorrer, os dados que recolleremos serán de un valor incalculável. O sinal de neutrinos dirnos o que aconteceu no núcleo da estrela durante os primeiros segundos do colapso. A curva de luz dirnos como a onda de choque se propagou a través das camadas exteriores. O espectro dirnos que elementos foron criados e en que cuantidades. As ondas gravitacionais dirnos se o colapso foi simétrico ou asimétrico, se o núcleo rodó, se fragmentou. E a combinación de todos estes dados, analizados en conxunto, darnos a imaxe máis completa que algunha vez tivemos do mecanismo de unha supernova. Mas, e este é o ponto crucial, esa imaxe pode non corresponder ao que esperamos. Os dados poden contradicer os nosos modelos. Os neutrinos poden chegar con enerxías ou en números que non previmos. As ondas gravitacionais poden ter unha forma inesperada. A curva de luz pode comportarse de maneiras que nenhuma simulación anticipou. E se iso acontecer, se os dados non encaixaren nos modelos, entón saberemos que há física que nos escapa. Física fundamental. Física que opera nas condicións máis extremas que a natureza pode criar. Física que está escondida dentro da caixa selada que é o interior de unha estrela en colapso. E é aquí que chegamos á verdadeira fronteira. Non a fronteira entre Betelgeuse e nós, medida en anos-luz, mas a fronteira entre o que as nosas teorías conseguen descrever e o que está para alén delas.
Esa fronteira ten un nome. Ou mellor, ten varios nomes, dependendo de que ángulo a abordamos. Do punto de vista da física de partículas, chámase o problema da ecuación de estado da materia densa. Do punto de vista da gravitación, chámase o problema da gravidade cuántica. Do punto de vista da termodinámica, chámase o problema da entropía en sistemas gravitacionais. Mas todos estes nomes apontan para a mesma realidade. Há un regime da natureza, o regime de densidades extremas, temperaturas extremas e campos gravitacionais extremos, onde as nosas teorías deixan de ser fiáveis. E o interior de unha estrela de neutróns en formación está precisamente nese regime. Pensa no que acontece no centro de Betelgeuse no momento do colapso. O núcleo de ferro, con unha masa de cerca de 1,4 veces a masa do Sol, colapsa en menos de un segundo. A materia é comprimida a densidades que exceden a densidade nuclear, que é de cerca de 230 millóns de toneladas por centímetro cúbico. A esta densidade, os protóns e os neutróns que constitúen os núcleos atómicos deixan de estar organizados en núcleos individuais.